Tras, quedei sin pilas, la madre que me parió. Teño aquí outros. Pero espera. Antes de cambialas, me facía... Al final, isto fai no todo o mundo. Isto quitas por aquí. Polas outra vez así. E... aí está. Esta por aquí. Aí está. Ainda se anda a aproveitar, ó. Ainda a andar máis de... Aí va. Seguro que vos tamén facedes isto, E cando volva a fallar, ainda se poden quitar, rascarlles un pouco a punta e ainda van. Porque, ao final, isto é unha bola, Se lle sigues o ritmo, estás no consumismo frenético e non se para. Hola, mamá. Mamá, hola. Hola, boa noite, mamá. Dale. É o pequeno tamén. Mamá, traemos un agasallo. Joder, qué carácter, me cago. Mamá, ya vienen los reyes. Ya vienen los reyes. Non é sin tempo tamén, porque pensei que xa mo traíades pa carnaval. Madre que me Está o parió. mundo moi remexido, mamá. Está a cousa moi mal, non é fácil hoxe comprar. Non é comprar as fácil. cousas, pero... Non é fácil ou esperaste desas rebaixas da hora de enero? Ti pensa que eu son parvo? Bueno, veña, mamá, toma, anda, toma. Non rosmes tanto, hombre. Ábreo. Aí tes, A ver se mamá, che aí gusta. tes, aí o Se che tes. gusta. Que é isto? Que é isto? Un balón de baloncesto, non te jode que va, Brea. Miro a ver que é. Miro. Claro. Unha baixela nova non é, mamá. Comprámoslo entre os tres fillos, que non é barato, Entonces xuntamos entre os tres, aí o ves. Abre. Abre aí. Aí. Que é isto? Que é isto? É un teléfono móvil, Gústache? É unha chulada, mamá. Un smartphone, chulo non, O smartphone, porque mira, así co móvil, eso ten internet, ten WhatsApp, podes chatear no WhatsApp e podes ver con eso, podes ver as fotos dos teus netiños. Mamá! Pero, Mapo loco. pero, mamá... Hombre. Me cajo na bella, pero... Mapo loco. 2.000 euros que vale o carallo no móvil. Mamá, por favor. Onde vai? Pero, mamá, Toledo. Onde vai? A ver se non lo devolven ou levámoslo ali aos indios, a ver se o pegan. Pero, por favor... Mamá, por Dios. Pero, Toledo, pero... Por que tiras co teléfono ao chan? Que faz? Por que tiras con móvil? Porque non quero esa mierda. Pa que me compras esa mierda? Non quero eso. Pa que quero eso eu? Me fai falta. Pero, mamá, co teléfono móvil é como te temos localizada, coño. Se me queredes ter localizada, vindes aquí á casa, que de momento non mordo. Vale? Queres meter localizada. Dios. Pero, mamá, no móvil tes de todo. Tes a WhatsApp, tes a aplicación pa o banco, pa entrar no banco, pa os sergas, pa todo. Hasta podes chamar por teléfono. Pa chamar xa teño o teléfono fijo. Pa que quero o móvil? Se teño o fijo aí. O teléfono fijo. Teléfono fijo. Pero, mamá, se xa ninguén utiliza o teléfono fijo... Quedan dúas señoras en Galicia que usan. Quedan dúas señoras. Home, xa non vale. ¡Dúas! ¡Ei! Quedan dúas e unha non se acorda do número. O sea que... A ver... Os teléfonos fijos vanos quitar. O meu non van quitar, que estaba esperando unha chamada. Yo dijo así. Están esperando unha chamada. E de quen? Esperando, De quen? De vosso pai. Hai que internala nunha granja de bichos. Ou algo. Ou metela nunha residencia ou algo. Esta señora non está bien, non está bien. Deixa, mamá.
a vella estóbolo dicindo. Jesús, a vella non está ben. E non está ben, e non está ben. Sindo, déixame. Esperando que chames Déixame a mí, déixame a mí. teu pai. Bueno, A ver, miña nai, mamaíña, mamá. O papá enterrámolo fai xa 3 anos. esperemos que este morto, senón me lo estar pasando moi mal, É que, Por favor. por Dios. Está vella. Ese non era vosso pai. Como? Que mal leva o tema dos regalos, a vella, Que volse Pero- nerviosísima, Como que non é noso pai? Pero mamá, estás dicindo que o papá non é o noso verdadeiro pai? No. Vosso verdadeiro pai conocino eu nunha festa alá en... Perdón, podes apagar a televisión que estamos falando de Pero- cousas serias, joder. Coita! O pai de verdad vosso, biológico, conocino eu nunha festa en Ribadavia. Era da lá de Chaves, portugués. Dios, estaba esperando o día para dicircho, Pero... Empezamos o ano peor que Nicolás Maduro. Xa vos lo digo ahora mismo. Madre mía. Córdacheme ben, era un amaso, Eu na máis subín, xa derretinme todo, derreteuseme todo, Que Dios che mío. costaba a ti moito. Fomos para ali, para detrás do palco dos satélites, que Sí. estaban tocando os satélites. Ay, por Dios. E ali detrás, pim, plam, pum, Mamá, por Ay. favor, por favor. púxome mirando pa Berín. Dios mío, qué vergüenza. Berín, Mamá, por Dios. Picheverín, ¡Qué barbaridad! Picheverín. ¡Qué barbaridad! É xinzo, bicho Mamá, por pouco. favor. Non, pero por favor, non entredes en detalles, mamá, por favor, qué vergonza, hombre. ¡Qué vergüenza! Nin que tiene un remexeros aí Ou agora. sexa Por que non. favor. Por favor. Os tres somos fillos do portugués. Sí. A ti que? Ti non pensas decir nada? Ti como estás, ti? Ti non dis nada, non dis nada. Eu estou como a vos. Como? Eu estou como a vos. No, como eles non estás. No, porque ti és fillo de outro foguete que botei con outro. Con quen? De quen? Pero, De outro foguete que botei con outro que xa non me acorda nin o nombre. Así que ti podes marchar, veña. Chao. Ti non... Que pena, Verdad? Que pena noso irmão, tiña moi boa facilidade para andar para atrás. Sí, sí. Un mes. Mamá! Que ten que ver toda esa película que nos estás contando con quitar o teléfono fixo dunha vez? Pois que nunca me olvidei de vosso pai. O día que enterrei ao que levou a culpa de vos, ao voso pai, Sí. o voso padrasto, o Acórdame. día que o enterrei, Sí. chameille por teléfono ao portugués Xa, carallo, tardaches pouco. e dixe, estou libre. Single, como se di? Single lady. Single. Single lady. Estou libre, dixe. Pero ese mismo día xa, non? O día, enterrei, non vin para casa, foi o primeiro que dixo. Sí, moi bien. Sí, señor. Moi bien, mamá, moi que bien. pasou? Eu quero saber o conto. Claro. Que pasou? Nada, que se cortou a chamada. Chamaxe do fijo. Chamei de dei. E cortou a chamada e que? Eu estou esperando a que me devolva a chamada, coño. Ai. A ver, miña nai, pero... Tu cantos tes? 35? Sí, que é máis ou Marbella. menos. Pero- Hai 35 anos que foi de portugués. É que... Se non chamou en 30 anos, ti pensas que vai chamar ahora mesmo, Claro. mamá? El seguramente anduvo liado. Anduvo liado e non lle acordou, pero ahora en canto lle acorde, ha de chamar, que sei eu que ha de chamar. Ese home non quere saber nada de ti, mamá, veña. Vamos levar o teléfono fijo. Pousa eso aí ahora A ver, a mismo. ver. Pousa eso aí ahora mismo que ha de chamar, que cho digo eu. Non, sindo, a ver, deixa. Deixa o quedar, que a ver, eu agora teño curiosidade tamén. Eu quero saber quen é meu Pero pai. estamos toleando, se non chamou, ahora canto hai que morrer o vello. 3 anos, se non chamou en 3 anos non vai chamar ahora. Pero tes presa por algo. Esperas 5 minutos e xa está. Ten razón, ten eu. razón. Ten razón. Que che custa, son 5 minutos, veña. Vamos a esperar. Veña. A vella está Senta mellor aí. aquí que detrás do palco dos satélites. Bueno, Manda caras. sei que che dija. Ai, Dios mío.
Veña. Ai, aquel día... 5 minutos nada máis, Ni uno máis, ni uno menos. Carai. Porque isto xa é tonto de todo. Bueno, veña. Vale? Dixen, vale, por favor. Queres calar? Ten calado, nada. coño, ten calado. Esperamos. Que carácter tan bonito ter, mamá, tan bonito. Que Dios. Que xa está. Un momento. Pero... Xa sabía eu. Que faz? Xa sabía eu. Está o cable desconectado. Madre que me parió. E influirá eso. Non vai fluir. Está desconectado. Ahora estou eu acordándome. Por eso se cortou a chamada. Claro, cando o chamei. Porque eu cando falo por teléfono poñome Botaste a moi andar. nerviosa. E Yo poñome sé. a andar, seguro que tropecei co cable, por eso se cortou a Sabes o chamada. que é bom me cago para en- andar con teléfono? Un móvil. Ese é o que é bom para Que non andar. quero móvil. Mira, non nos poñamos nerviosos. Vou no conectar. Veña, conecta. Ala, veña. Si, é que leva o home 3 anos. Chamou hai 3 anos, cortouse, e leva o home 3 anos, e leva 3 anos, e vai chamar agora 3 anos despois. Conectaste. Ai, o tá! O papá. Ai, está o papá, Dios mío. Séntate. Isto é increíble. O portugués é cultura. O portugués insiste, Colle, mamá. Tens que coller, mamá. Veña, Sí, colle. bon. Colle. O que pasa é que non me... Non que? Non que? Que non me- Non sabes que? Non se acorda como se chama. Me vai acordar. Te acordas como se Chámase chama? Pinto. Pinto. Chámase Pinto, os acórdame. Adiós. Chámase Pinto. E noso pai en paz descansa era Baldomero. Sempre me gustou. Sí, O sea, señor. tú primeiro con Pinto e despois con Baldomero. ¿Verdad? Sempre anduven entre Pinto e Baldomero. Mamá, por favor, deixa todo. Colle o teléfono que despois non vai chamar. tranquil, Vamos a tranquil. quedar sen Non vai falar. parar. Tranquila. Se estuvo 3 anos esperando, ahora non vai parar. de Tranquilidad, non pasa nada. Parou. chamar. Joder, Ai, Parou. portugués é atravesado tamén, ai, Dios mío, ves? Agora xa perdín a oportunidade de coñecer o meu verdadeiro Eu non pai. teño ilusión ninguna. Cristiano Ronaldo non vai ser. Ahí está outra vez. Peña, Ahí está outra vez. Portugués non se rinde, Non se rinde o portugués, non sei como lles quitaron a Angola, porque non se rinde. Mamá, Venga. por favor. Colle, Ahora sí, mamá, por favor, O que pasa é que non me... non que? Madre que me parió. Non que? Como se dicía quero-che en portugués? Non me sale ahora. Mamá, por favor. Tampouco sabías portugués cando estabas detrás do palco dos satélites. Dalle que dalle. Aí estaba. E non che importa E aí nada. deiche igual. No, no, no. Ahora, no, no. Non facía falta falar aí, Aí entendémonos todos. No, no, no. Colle aí a Pinto. Espera que me estou poniendo nerviosa, coño. Si é Pinto. É lo que vai ser. Cóllelle. A mierda. A ver, por favor, Sí. Hola, papá. Nada, por aquí, sí. Todo ben. Nada. Cando queiras. Chao. Que che dixo? Que che dixo? Non era Pinto. Eh? Non era Pinto. Como non era Pinto? É lo que era. Baldomero. Noso pai o que enterramos hai 3 anos. Madre que lo parió, nin muerto sabe estar calado, coño.